con Efestes. Bueno, pois eu coñecí a Eva na universidade. Ela viña de Erasmus de Noruega e coincidimos na clase de farmacoloxía. Eu xa tiña amigos e tal, que xa estaba no terceiro ano de universidade. E ela, pois, viña soa. Vina sentado ali ao fondo, lendo un libro. E, como non pode ser de outra forma, eu preguntei se me podía sentar ali ao seu lado. Cando lle preguntei, levantou a cabeza e aí dime conta do concentrada que estaba na lectura. E iso a min, pois, gustoume moito. Pasouse toda a hora contándome de onde viña e toda a súa vida. Non sei, non sabes cando acabas de coñecer a alguén e pensas que xa coñeces de toda a vida? Pois así. A mí, de repente, a clase de farmacoloxía non me parecía tan mala. Mantiveste deso contacto, non si? Sí, claro. Dámonos o número tal, eu esa mesma noite xa lle falei por WhatsApp. Eu penso que a fun integrando pouco a pouco no grupo dos meus amigos hasta que xa era unha máis. Eu creo que chegou o momento no que Eva sintiuse como en casa. E como empezou a vosa relación formal? Pois mira, isto sí que foi precioso. É que foi de película. Estábamos nas festas da Ascensión e eran os fogos artificiais. E para min é que era perfecto. Porque eu estaba ali cos meus amigos e tamén con ela. E aparte, leva uns días con ela tan cariñoso que ao final lanceime e biqueina. Bueno, aí comezou todo. E como foron os seguintes meses? Eu recordo os seguintes meses como os máis felices e os máis bonitos da nosa relación. Íamos ao cine, descubrimos o noso bar favorito, fomos ao concerto de Maldita Nerea e puxámonos a chorar como dous tontos cando soou a nosa canción favorita. E, bueno, era todo increíble. Ata lle presentei a miña nai, no? Non sei, para mí a cousa iba moi en serio. O curso xa estaba a rematar, e os nosos dous xa sabíamos que o noso tiña que rematar. Que pasou entón? Bueno, pois ela ia a marchar e eu non quería deixarla ir. Non sei, para min era o amor da miña vida. Ao final, pois dixenlle, si me queres, non marches. Foi unha decisión moi difícil, tanto para ela como para a súa familia, a de quedarse aquí e vir en Galicia. Pero ao final aceptou e quedou. Eu estaba moi, moi, moi contento. Decidimos ir a vivir un piso cerca da facultade. É que todo debería haber seguido así perfecto. Non entendo como pudamos haberlo deixado este xeito. Voto de menos. É que xa non quero nin ir a clase de farmacoloxía, nin escoitar Maldita Nerea, nin ir ao bar o que nos íamos antes, nin vivir. Non sei. Noto que me traizou, non cumpliu a súa parte. Marchou para Noruega e deixoume aquí só. Cando empezaste a notar que algo non iba ben? Pois mira, recordo moi ben. Sei que me des da razón. Porque vale que ela cada vez estaba máis integrada e vale, o que queira, pero ao final eran os meus amigos, sabes? Agradeceume así. Non me malinterpretedes, pero non é normal que, sendo os amigos que eu lle presento, que ela empece a quedar con eles, sin contarme a min. Home, aí empecé a saber a clase de persoa coa que estaba. Pero como me daba pena, e ao final ela non tiña máis amigos aquí, pasei por alto, porque eu é que quero moitísimo. A base dunha relación é a confianza. Despois disso, seguí desconfiando un no outro. Fíxate si ela seguía confiando en min e eu en ela, que tiña todas as súas redes sociais abertas no meu móvil. E iso, sabes, non fai calquera parella. A confianza, ao final, perdes un pouco cando ves que checan mensaxes de outros tíos a Insta dicindo que a botan de menos, e así. Ela
a responder, e es que ela tamén. Eu non entendo. Hai que ser ben parva para falar por esa, por unha red social que ten aberta no meu móvil e non decatarse de que eu vou non ler. É que por menos que non me entere, sabes? É que... eu tuve que falarlle. Non podía quedarme brazos cruzados. E resulta que ao final era seu primo. Eu son parvo ora. Non fai un pouco de calor aquí. Como repercutiu isto na vosa convivencia? A ver... a nosa convivencia era boa. O que pasa é que, como todas as parellas, temos discusións. Eu, ao principio, non entendía por qué. Porque non repartíamos as tareas de casa. Ela facía as cousas da... que teñen que ver que a limpeza, e eu iba á compra. Sabes? Porque eu non quería que ela administrase os cartos. Máis que nada porque... Joder, a pobre non sabía. Eu non lle quería complicar a vida. Bueno, todo iba ben porque eu a miña parte non facía mal. Como se poder facer mala compra. Nin que fora parvo. Pero é que ela... teme desteñido algunha camisa de máis, eh? Eu eso... pois non lle permitía. Foi motivo de discusión. Que fixaches entón? Me cago en Dios. Eu fíxeme respetar. Porque a única forma de facervos entrar en razón as mulleres é pola forza, eh? Que cando entras en neura non é quen vos fale, eh? Eu, claro, eu que vou facer? Que pasa? Eu tirei a roupa polas escaleiras? Se ela non respeta a miña roupa, eu tampouco vou respetar a súa. Ou que pasa aquí? As cousas son como son, eh? Eso é unha auténtica falta de respeto. Home, foi pola súa puta culpa. Que non vou poñar a roupa que quería para salir cos amigos. Ou que pasa? Pero que non foi a súa culpa, poideches lavar a ti mesma. Non, mira. Eu non veño aquí e que me digan o que teño que facer, eh? Tranquilo, non te alteres. Mira, é que a min non me di ninguén o que teño que facer, eh? Estaba un día con ela, deixome ir cenar a Berta Miranse ou... Pé que dís? É que... O sea, non hai suficientes restaurantes en Santiago. E deixome indo por encima que nunca facíamos nada. Eu, bueno... deixei coller o coche, que me dixo que íamos a cenar a un restaurante de cerca, de Santiago. E vai, e tamo a rotonda en dirección Berta Miranse. E eu, claro, quedei flipando, en plan, onde carallo vas? E ao final, quedamos en Santiago, home, como ten que ser? Aquí mando eu. Eu sinto, pero... Se todo o que ti decías era o correcto e facíase todo o que ti querías, se tamén estabades, por que rompestedes? Pois, porque era unha puta víctima, sabes? E porque era unha puta víctima? Pois, porque sí, tío, home. É que... estaba todos os días a chorar e a gritar, joder. Que nunca lle deixaba facer o que quería. Arre, hostia. Se non fora por min, non... xa tiñan violado. Que eu vin como estaba a ligar con un pavo. Eu tuve que meterlle dúas hostias. Me cago en Dios, Eva. Non aprendes a lección que che din. Joder, é culpa túa, hostia. Por ir sempre provocando. Pareceme que tes un problema. Espero que nunca lle puxaras a man en riba. Eu... non sei onde queres chegar, eh? Consideras tú un maltratador? Estou dicindo que non a toquei, joder! Todos os collóns, tanta puta feminazi de mierda. Hostia, que para vos todos os machistas, ou que? A ver se vos pasa esta puta tontería. Para a denuncia, hai que meteros un par de hostias. Que os jodan a vos esta entrevista.